Que o Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Xoán. Naquel tempo, díxolle Pilato a Xesús: «Es ti o rei dos xudeus?» Xesús respondeu: «Dilo pola túa conta ou dixéroncho outros de min?» Pilato replicou: «E logo, son eu xudeu? A túa xente e os sumos sacerdotes entregáronte a min. Que fixeches?» Xesús respondeulle: «O meu reino non é deste mundo. Se deste mundo fose, os meus oficiais loitarían para que ninguén me entregase aos xudeus, pero o meu reino non é de aquí». Díxolle entón Pilato: «Logo ti es rei». Xesús respondeu: «Tal como estás dicindo, eu son rei. Para iso nacín e para iso vin ao mundo, para dar testemuño da verdade. Todo o que está aberto á verdade escoita a miña voz». Palabra do Señor.